O verán de 2025 sempre será o verán no que vimos arder Ourense. Uns días nos que coñecimos o drama detrás das hectáreas queimadas, nos que por razóns éticas e para non perder a perspectiva, quixemos porlle cara a todas esas persoas que perderon boa parte das súas vidas por culpa do lume. Quedounos pendiente completar unha desas historias, a de Iago, o brigadista atrapado xunto cos seus compañeiros en medio do inferno en Oimbra. A súa xenerosidade permítenos hoxe falar dun mozo valente, honesto e, sobre todo, comprometido coa terra, pero tamén dunha nai, Susana, entregada e protectora. Esta é a súa historia. Eu ben, a verdade, eu sinto-me ben, encontro-me ben. Teño claro que o accidente vai ser un paro moi grande da miña vida, que me cambiou toda a forma de ver a vida, de actuar nela, actuar comigo mesmo, pero bueno, é volver a empezar de novo, a aprender a facer todo de novo outra vez. Eu estuve 3 meses ali ingresado no hospital, estuve 1 mes e medio en coma, e claro, estuve outro mes e medio desperto. Pero claro, eu tiña moitos medicamentos que estaba dormido prácticamente. Entonces eu iso, como a miña cabeza, teno olvidado ese momento do hospital, que foron os momentos máis duros. Despois de salir do hospital, a verdade é que xa viñen pa casa con unha venda na cabeza, feridas na espalda, nos brazos, pero nun mes ou así, 2 meses como moito, xa estaba prácticamente todas as feridas cerradas e xa non tiña ningún tipo de dolor. E a verdade é que desde aí xa foi todo outra vez máis normalidade, aprender a facer todo outra vez, a dominar, a ser máis independiente outra vez. Nada, desde aí xa foi todo normalidade. Que eu desde pequeno, desde os 12 anos, sempre ando por aquí co tractor xa traballando, e desde pequeno sempre estuve traballando. Despois, sempre bravo, sempre intentaba buscar algún traballo para ganar diñeiro. Tiña aquí un amigo no pueblo que me falaba de que el era capataz das brigadas e gustaballe ese mundo moito, estudiou ese mundo, encantáballe ese mundo e dicíame: cando teñas a maioría de edad, métete comigo, enséñache sobre ese mundo, traballas comigo e ves que tal. Bueno, pois xusto ese ano, eu tiña 18 anos xa, ben obrao, eu iba a me presentar para bombeiro forestal, para unha brigada de aquí do Concello de Oimbra, do meu concello. E claro, o problema foi que este ano xusto se abriron a mancomunidade, que son brigadas de 6 meses, entonces meu amigo non foi comigo, foi para a mancomunidade, foi para outra brigada. Entón nós estábamos nunha brigada de novatos, fomos novatos prácticamente. E un bravo, bueno, fixamos as pruebas, éramos 4 xustos brigadistas, e entramos á brigada de novatos, pero nós éramos unha brigada que éramos apoios de outras brigadas que actuaban de extinción. Eu levanteime, como un día máis, estaba libre, era un día que eu non tiña que traballar, xusto libraba. Bueno, eu levanteime aquí e tal, non sei que, comín ca miña familia, xa vin que empezaba a arder, porque desde aquí xa ves que arde aí ao lado. E eu empecé xa lle mandei a miña brigada, e dixen: mira, está ardendo aquí no noso concello, está empezando a arder, si querede, vamos o día de voluntarios, pero pómonos a traballar, xa que está aquí no noso concello, vámonos a axudar. Dixo o capataz: bueno, vamos comer até a ver que tal estamos e miramos. Eran sobre as 3, máis ou menos, falou o capataz, dixo: xa falei co distrito e co concello, deixaron o coche e todos os medios de extinción que teñen, e o distrito deu-nos de alta para traballar. Bueno, pois eu baixei a Oimbra, ao concello, chequei o primeiro, claro, porque son o que máis cerca está. Son o único que son do concello, que traballa na brigada. Estaba ali cun amigo que traballa de socorrista nas piscinas, falando. Bueno, estábamos falando e cada vez víamos co incendio se era máis grande, máis fumo negro, e daba medo xa.
E nada, chegaron os compañeros, preparámonos rápido, cargamos o coche e arrancamos para arriba, cara hacia o lume. Claro, a cousa é, nós subíamos no coche. Bueno, pois chegando ao seu incendio, eu iba falando co outro capataz, que é meu amigo, que é ca brigada de apoio que íbamos, iba falando con ele, chegando ao sitio onde estaba ardendo, nós non sabíamos, só sabíamos que ardía nese pueblo, pero non sabíamos onde estaba o lume. Entonces, nós chegando, metímonos hacia unha pista para recortar máis o tempo, e xa ao entrar nesa pista, xa se nos abalanzou o lume directo encima nosa. Eu teño recordo de que eu iba co móvil falando co meu amigo, metí o móvil ao bolsillo e dixo o capataz, corre. Estuvemos sobre alrededor de unha hora escapando desde que nos queimamos hasta que nos encontraron ali. Estuvemos unha hora polo monte escapando. Chegamos unhas pedras, nos en chamada co 112 desde o meu móvil, porque perdemos a emisora que tiñamos, ou escapar de entre todo, o capataz que sella a emisora e claro, non íbamos volver atrás por a emisora. Eu tiña o móvil, sacoume o capataz, porque non daba calmaos, non tiña as maus en carne viva, non daba, baixaba a cremallar e xusto me quedou ese cacho sin arder da funda. Eu intentaba lle dar información ao 112 dicindo, mira, eu son deste concello e eu máis ou menos sei che guiar onde estamos. Eu estou nunha pedra na cual estamos vendo a carretera e todos os medios de extinción, estamos vendo todos abaixo, se colledes unhos prismáticos e mirades xusto para este punto vades nos ver a nós e vades ver un reflejo, que estamos berrando, estamos saltando. Dixo o meu amigo, que foi o que nos sacou dali, díxonos que nos viu un reflejo cos prismáticos e xusto viñeron xa directos hacia nós, estaban buscando para arriba, para baixo, dun lado, hasta que nos dixemos eso, nos viron. E tamén o meu compañeiro, nos éramos 3 no coche. Desos 3, eu e o meu capataz fomos por un lado e o meu compañeiro, que era o conductor, escapou por outro lado. Ese conseguiu sair á carretera e ser o menos afectado, e ese tamén deu aviso de onde máis ou menos estábamos nós. Entón, entre a axuda esa de máis ou menos onde estamos e nós mirade cos prismáticos e van nos ver nunhas pedras, encontráronos e nós xa, cando estábamos prácticamente a punto de entrar en xogo, o meu capataz xa estaba estumbado encima dunha pedra que xa non podía máis, eu estaba de pé pero xa medio chorando, que xa quería que acabara o dolor, xa pedía que se acabara todo. Escoitamos un bombero berrar, que nos vira desde arriba, empezamos a berrar como loucos, e ali nos encontraron os da Protección Civil, que era o meu amigo e creo que 3 ou 4 máis, co bombero forestal, sacáronos dali de pé feitos e agarrados, non había coches para entrar ali nin nada. E ainda salimos dali hasta a carretera, tuvemos que dar 100.000 voltas. Eu acórdome de cando me estaban sacando ali, que eu dixenlle o que me estaba levando, dixenlle, eu estou a punto xa de desmayarme, sinto que xa non teño forzas. E pois eso, acabaron sacando dali as forzas metidos nun coche de un agente forestal, non ninguna ambulancia, nada, nun maletero dun coche deitados, todos queimados, xa prácticamente en shock os dous. Salimos dali e leváronos directo a urgencias a Verín, e xa ali, eu xa gritando que me dormiran, que non podía máis co dolor, xa desmayándome, despertando, xa me dormiron. Sí, bueno, pero en ese momento estás bajo shock, ¿eh? Yo acabara de llegar de trabajo a casa, aparte estaba allí al lado, pero yo no sabía, claro, lo que pasó. Yo sabía que fueron, porque sí que me dijo, mamá, vamos allí, pues eso, de apoyo, nos dejan ir y tal. Dije, vale, pero yo no sabía lo que les pasó y justo llegué a casa cuando me llama el Fabián y me dice, Susana, mira, baja a urgencias. Digo, ¿a urgencias qué pasó? Y hago, claro, porque... Dice, sí, tú baja tranquila. Digo, ¿pero qué pasa? ¿Se quemó? Dice, sí. Digo, ¿pero mucho? Dice, a ver, tal, pero baja tranquila. Digo, ya, es que ni quité la bata ni nada, ya fui escopeteada y nada. Y al llegar allí, pues estaba una enfermera que lo atendió además, que es amiga nuestra. También ella vino afuera porque ya me llamó también y dije, yo ya estoy de camino, ya me avisaron, pero ¿cómo está? Dice, estate tranquila que está estable, va ahora en helicóptero a La Coruña. Digo, ¿pero qué me estás contando? Yo, claro, es todo shock. En ese momento creo que, ¿sabes? Estás viendo una película muy, muy mala. Ya me vino a esperar afuera y aún me lo dejaron ver, pero ya lo tenían sedado. Ese incendio foi provocado, un incendio como que me foi un incendio provocado
Pero eu salindo de aí, desde o meu punto de vista, eu vexo como que para min foi o destino, a min tocábame que me pasara algo, e se non iba a ser ese día que me queimei, iba a ser outro día que me iba a pasar outra cosa co coche ou que me iba a pasar cualquier outra cosa. A ver, aparte de moitas pruebas que o dicen, está moi claro. Iso duele máis? Non me dói máis. De feito, dame pena. Porque eu cando me despertaron, dixarme que o lume provocou un home dun tractor que estaba desbrozando ali máis abaixo e desbrozando, claro, un día de 35 graus saltou unha chispa e dicen que provocou ese lume. Eu non o sei con certeza, eu non estaba aí ni sei nada, a mí foi o que me contaron cando me despertei. Claro, ese señor a mí dixaron que o meteron 2 meses na cárcel, que está pasando fatal. E ese señor non ten culpa ningún. E a mí iso tamén me dá moita pena. Ese señor é un mandado que lle mandaron traballar ese día aí a desbrozar. Ele agora mesmo, por ese día de traballar, casi mata 4 personas nese incendio. E provocou un dos incendios máis grandes de toda Galicia. A ver, eu agora mesmo teño moitas limitacións. Non son independiente, son dependiente ahora mesmo. Dependo da miña mãe. Por exemplo, para ducharme xa consigo ducharme solo, pero para vestir o traxe, eu levo un traxe de presoterapia que me ten que vestir miña mãe, e tardamos o seu tempo, media hora por o traxe e todo. Por exemplo, para facerme un colacao, un café faimo miña mãe, ou a comida e a cena faimo miña mãe. No resto, sí que máis ou menos me consigo desenvolver solo, sí que me dou vestido, sí que me dou posto crema, un día que a miña mãe non está, se quere ir cas súas amigas, dou estado perfectamente solo en casa, botarme crema, ducharme solo se fai falta, tranquilamente, pero non cos cuidados que me dá a miña mãe, de botarme crema ben, de porme o traxe e todo. Pero eso, limitacións sí que teño, pero ao fin e ao cabo eu penso que cando este ben vou acabar de estudiar, vou traballar, quero traballar, ter o meu coche, conducir, miña casa e ser unha persona máis independente. Non me martilla a cabeza. O único que me martillaba a cabeza era as orellas. Teño unha calva aquí atrás. Eu repito, chicos, os 2 primeiros meses que estuve en casa estuve con un gorro, con unha venda tapado. E cando me destaparon, aí sí que de verdad me viu o complejo de decir, ahora vai me ver todo o mundo como estou de verdad. Cuidado. Sí que estuve en 2 semanas, 3, que salía con gorra sempre tapado, cos orellas tapados e todo, pero chegou a un punto onde dixen eu, pa que me vou estar tapando se eu vou ser o que son? Son o que son agora e o mellor dentro de 2 anos poñeme un implante, poñeme orellas, pero vou seguir sendo o que son, que máis dá? E xa cheguei a un punto onde xa me dá igual. Eu diríalle que teña cuidado, que non se arriesgue, que deixe arder, porque si arde, que arda, pero é mellor que tú escapes e estes tú a salvo, porque o día que te encontres nun medio do monte queimado, pouca xente se vai meter a salvarte a ese monte. Eu tuve suerte que estábamos amigos ali, e xente como a min, de pueblo, sabes, que todos somos irmãos e tal, e meteronse por mí. Pero chega a ser por outra xente e eu non sei quen se metería ali a salvarme. Miña mãe dice que eu son moi listo, pero moi vago para estudiar. Sempre fui moi vago, sempre aprobei rascado, nunca repetín, pero sempre aprobei con 5 ou 6 rascados. Sí que cando entrei en informática, sí que ahora no ciclo medio non tanto, sí que saquei boas notas, pero era máis pasota, pero ahora sí que no ciclo superior sí que sacaba boas notas. Aquí hai un curso con moi boas notas, a verdad. Sí que me apliquei bastante e quería sacarme a superior e ainda facer un máster e todo. Pero bueno, eso, agora... Retomarás? Sí. Eres cabezota? Eu pretendo retomalo e acabar. Por lo menos o ano que me queda sí que quero acabalo e traballar. Así que no hospital sí que non. No hospital era outro rollo. Bueno, era máis reciente tamén. Ou tamén gustaron un mes e medio de cunha. Cando me despertei, creo que estuve en casi 2 semanas que non daba dormido casi, que estaba con pastillas para dormir e todo. Pero xa agora, desde que cheguei a casa, xa o primer día que cheguei a casa da Coruña, é que xa dormín toda a noite seguida. Ali despertaba ao mellor cada hora, despertaba unha vez. Eles tamén. Eu fui o máis afectado, por desgracia. Están pendientes de ti? Sí, eles xa están mellor, pero sí, estamos todos xuntos igualmente. Hai que ir a Coruña cada pouco? Sí, cada mes, máis ou menos. E que tal o llevas? Ben, de maravilla. Antes iba a curas solo por revisións. Así que ven a ir ali para que me digan está todo ben, estás avanzando moi rápido, de maravilla. A tarde sempre, no pueblo,
por desgracia non somos moitos. Ahora en Semana Santa sí que foi un boom, éramos, de repente pasamos a ser de cento e pico personas a ser 500 personas no pueblo. Bueno. Pero ahora mismo teño un amigo, 2 anos máis grande que a min, pero que sempre está aí, desde que cheguei a casa. En Moimbra teño o meu grupo de amigos de toda a vida que sempre están aí, que viñeron ali a Coruña a verme, e sempre están aí, eu sempre estou rodeado dos meus amigos. Antes decías que era el destino, pero ¿se podría haber hecho algo para que hubiera sido diferente? Podían haber feito moitas cosas, pero é o que digo eu, non se pode remedar. Tocou a min e tocoume, que sea pasará, e o que non pasará e xa está. Pero eu sei que dentro de o mellor 5 ou 10 anos vou volver a ser o que era, estar igual que o que estaba, que a piel 100% curada e ser unha persona máis. Esta historia permitiunos coñecer tamén a Lolo, unha das persoas que formaron parte dese equipo de valentes que subiron ao monte para rescatar a Iago e o seu compañeiro. Darlle forza, porque máis non podo facer. Darlle forza e decir que é un rapaz xoven, que a vida está por adiante, loita, duro. É así, a veces a vida faite sufrir, pero tens que afrontala. E volverías a facelo? Volverías a subir Perfectamente. eses riscos? Se o corpo mo permite, sí, perfectamente, sí, claro que sí. Pa vos igual non é nada, que tampouco é, pero salvache a vida ao teu fillo. Tu sabes o que? Buah, mira, hoxe que me puse guapo. Como que tampouco? Eu simplemente fixe unha colaboración con meu pulo perfecto. Sí, hombre, no. Outro cualquera. No, sei, non é sei. así. Non te quites mérito que non é muller, así. Arriesgache a tua vida. No, para nada, para No. nada. No, para nada. Pasa. Para nada. Anda que no. Anda que no. La verdad que tenía ganas de arrasarte. Sí. Tenía ganas de decir, acordámonos muchísimo de ti, falamos muchísimo de ti, sabes? Xa, normal. Bueno, noticia de ti, bueno, estaba no hospital, estábamos perdiendo anos en tu familia, sabes? Eu tiña moitas ganas, pero tampouco, non sei, Dábache aquel. toca decir, eu vin a fonte, puxeme en contacto ca rexión, Claro. e foi a E forma, que bonito. e foi a forma, Sí. a forma sabe de ir a visitar. Claro, nos intentamos por un principio, intentamos localizarvos por a radio, pero claro, a radio, eras ti, agora o teu compañeiro, acordas que fixeste os movimentos cos brazos de pedra, entonces claro, foi cando decidimos evidentemente de subir arriba. Acordas cando eu cheguei xunto de ti que tú o primeiro que me te dices? Non me acordo. Agua. Sí, agua sempre. Pero acordo que agua tenía toda. Agua. Claro, pero non che podeu. Sí, non me podían dar agua, acordo deso. Acordaste que tú dixeches dame agua. Acordo que pedía Foi un agua. momento claro, Sí. de tensión, ti Sí. estaban desasustados tamén, e o teu compañero. Eu contigo acordaste que ainda falaba. Non, acordo. Pero sin embargo o teu compañero non me deu unha palabra. Contigo si falei moitísimo. Pois non me acordo. Sí, pero sin embargo o teu compañero non maneira, non me dicía nada. Sí, que iba falando comigo, ahora que foi aquí, claro. No momento me acordo que non sei que me levaba a mí. Eu e outro rapaz. Eu acordo que me girei e dixen, eu estou a punto de desmayar. En ese momento, cando xa estábamos distanciados un pouquinho do lume, eu chamei abaixo por a radio, porque estaban os da ambulancia, e subiron unha camilla. Entón, subir a camilla, sabes, había unha rodeiriña que foi cando lle dixen hai que meter por aquí un todo de terreno, e foi cando entramos de Protección Civil, collemoste na camilla e levaron todo o coche de Protección Civil e despois xa ti Esa da camilla non me acordo. non fomos só, Xa o sei. os fans que me acompañaron e eles evidentemente colaboraron como colaboramos todos.
Chegou un momento que xa o consideraba de que estábamos relativamente un pouquinho máis seguros e vin un camiño e dixen, foi cando chamei, dixen, mira, porque hai un camiño, hai que intentar meter un todoterreno. Chamei abaixo, estaban aquí os médicos, subiron unha camilla, e no momento que subiron unha camilla, pois xa subiron un grupo dunhas 20 ou 25 persoas, subímoslo na camilla, a prioridade era coller e sacalos. E xa che digo, chegou un momento que dixo, xa non podo avanzar máis, e onte un tío tirouse mo chan, a solución é dicir, camilla, e así foi, collemos na protección civil, e despois collemos un médico, que deixei rápido, collemos un médico que estaba ao 112 para intentar, evidentemente, facer a primeira valoración, e o médico era un médico o médico estaba na camilla destino, eu xa deixei rapidamente, collemos un médico con enfermeira, e para a parte de arriba para intentar, co médico, evidentemente, lle dar a primeira atención sanitaria, pero cando fomos a ouvir, levaba por aquí. Fuche moi valiente porque non un cacho de carallo, Non un cacho de carallo, Tú botaste muchísimos huevos, tío, perdóname a palabra, porque anduvemos un cacho de carallo. Y nos no me dejas, nos teníamos que tirar. Pues no que xa levábamos unha hora que escapamos. Pero anduvemos un cacho grande, e por medio do matorral. Que non é como aquí. Acorda que íbamos surcando as pedras e surcando todo. Eu iba te acompañando e chegou un momento que dixeche, xa non podo máis. Non podo máis. Moito aguantaron. Ellos outros. Moito aguantamos, non que é moito, verdad? Todo o que pasamos por aí, que é todo barranco abaixo. Sí, efectivamente, moito aguantamos. Madre mía. E vos onde somos héroes? Bueno, muller, hombre. Que Non somos máis personas como eles. Estou seguro que o teu rapaz, dicir, Iago, se tú me hubiera pasado a mí e tuvera a mí circunstancias, estou segurísimo que hubiera feito mesmo. Segurísimo. Vímonos. Sí. Algo tiñamos que facer. Home, sí. Algo tiñamos que facer. Sí. E as cousas saliron ben. O que lle comentaba, o vento tamén nos axudaba, sabes? O vento soplara en contra para que o lume fora pouquinho a pouco. Porque se o vento nos hubiera cambiado antes de... Eso dixo non. Estuvimos a punto de dar a volta. Eso dixo non, xa o sei. Eso contou. En aquel momento, non sei se te lembras que eu peguei uns berros. Diso non te acordas, verdad? Non, diso non te acordas. Entonces, eu sentí un mundo voso. Dos berros cando nos encontraste. Si, ese berro coiteiro que foi cando te escoitei e empecé a berrar. Eu ia a contar. Pois naquele momento estuvemos a punto de dar a volta. Porque non os vimos. Non os vimos. Foi aí cando berracho, cando nos entrou outro chute de adrenalina, acórdome que saltou o capataz da pedra, pixose de pé, empezamos os dous a berrar e a saltar como loco. Agua, acordas? Só me dicen, agua. Vou te contar a verdade, tampouco levaba agua. Tampouco levaba, Porque é o único que levaba aquel día. Levaba un epi, levaba a radio e o teléfono. Non levaba nada máis. Nada máis. Mascarilla todo de xino, porque claro, eu quería aliviar o peso para subir o máis rápido posible. Levaba o casco, e sigue levaba unhas gafas, Claro. E non levaba nada aquí. A orden era de non subir. A ver, non por abandonar. A ver, as cousas moi claras, non por abandonar. Eles consideraban, evidentemente, nos podemos arriesgarvos a vos tamén. Claro, exacto. A ver, en un principio a orden era moi clara e tajante. Había que localizarvos sí ou sí. Sí. Entendes? Había que localizarvos, pero claro, estaba de salina aquela altura e o lume por atrás, entonces non lo é un peligro moi grande, que agora é un risco moi grande. Sí. Foi a decisión de... Hai que intentar. Sí. Contigo sí que vim todo o rato falando tamén para darche ánimos, entendes? Eu que non quería que te me tumbaras, Claro. porque se te me tumbas, é dicir, e non te podo levantar, é que nos papamos logo dos. Entón eu que quería que tú salir do peligro, e así foi, e tú acompañácheme hasta que chegou un momento que dixo, non podo máis, e foi automáticamente, cando eu volvo a reiterar, chamei abaixo e subiron a camilla, e naquela subí un grupo como mínimo de 20 persoas ca camilla. Non me viña descendente, se é ao revés, se vos estades no fondo e eu estou no alto e o lume ven de abaixo, A cousa pintaba peor. non probablemente nin tú nin eu poderíamos salir, pero bueno, salimos. Imposible non emocionarse con Iago e Lolo e o seu relato. Aquel 12 de agosto marcaría o resto das súas vidas. Aquel lume tamén quixo cruzar Ourense e así llo contamos en Telemiño.
12 de agosto, todas las miradas puestas en el oriente ourensano, saltan las alarmas en otro de los puntos rojos, Oimbra. En la parroquia de Agranxa, a las 8 de la tarde, habían ardido 80 hectáreas. Por la noche se superaron las 200. Los vecinos de Achás comenzaban a preocuparse. No parecía el incendio de cada verano. Este avanzaba a mucha más velocidad. Xa os bomberos estaban aí, xa tiveron que parar aí, xa non pillaron entrar para dentro, para diante. E despois foi o lume, veño, picaba o aire así un poquinho, de cara ali, e meteu o lume por aí, por arriba, todo cara arriba. Logo despois volveu remolino o aire, e foi cando veu que era na miña casa, entrou por aquí todo isto e isto por aí. Lo que hemos vivido este año ha sido algo espantoso, porque otras veces ha habido unos fuegos que, bueno, los han apagado y ya está, pero este año empezó poquito a poco allí en la granja como un fuego más. Y en cuestión de hora y media, ya tuvimos que empezar a desalojar el pueblo. Una humareda. Yo tengo un nieto de 2 años y medio que no puede ni respirar, y mi hija lo mismo. Tuvieron que acudir a la Guardia Civil, que por favor nos sacaran de aquí, y los llevaron a la Casa Dos Montes. Si no estuviéramos aquí, muchas veces lo hemos hablado, esto en cuestión de 15, 20 años, ¿quién está? Se muere la gente mayor y aquí no viene nadie. Es triste porque es tan bonito todo esto. Los forestales estaban aquí, los pobres, apagando a mano como podían. Se llevaron a 3 heridos de aquí, a 3 heridos, y uno de 18 años, un chaval de 18 años que parece que está grave, no sé cómo estará. O sea, es muy triste todo esto, es muy triste. Que esta gente ahora, que 1 mes y medio de la vendimia, y muchos que tenían ya para recoger todo, lo han perdido todo. Esa noche dejó 3 bomberos heridos de gravedad. Los miembros de la Brif Laza vivían también momentos muy tensos. Buah. Vale, ven el humo por atrás, aviso, ven el humo por atrás. ¡El humo por atrás! Imos cara aí, tranquilo. Todo de Agua Granxa. Estamos indo, tranquilo. Vale, ya estamos. Ya estamos. Imposible contener las llamas que llegan a la aldea de Acaridade para sembrar el terror. Un momento en que estuvimos totalmente rodeados. As 2 da mañá tocaron as campas, con medo que viña o lume ao pueblo. E xa non dormí nada. E detuveron aí na granxa esa, detuveron. E onte, un para lá e outro para lá. Pero como veo con tanta forza, nada se pode facer. E ahora dá pena ver aí todo tirado aí. A casa lá queimada e agora aquí, esta porquería agora aí todo tirado, Dios mío. Traballando toda a vida como unha desgraciada. Había solamente un coche de bomberos y 2 brigadas de estos que van a pie. Sí. Aquí no hubo más medios. Intentaron hacer un cortafuego, pero no pudieron. Ya cuando el fuego llegó a la cima de la montaña, mis padres estaban solos en casa, yo intenté llegar corriendo a casa para avisar. Muy bien. Llegué a casa, lo único que pudimos hacer es coger el tractor, que era el vehículo que teníamos en ese momento, avisar a los vecinos, intentar escapar. Nuestra idea era salir del pueblo hacia Santa Valla, pero ya no había salida porque el fuego avanzó tan rápido que cortó las carreteras todas. Hacia La Salgueira no podía salir, San Martiño no podía salir, Santa Valla no podía salir y hacia abajo tampoco, porque era el fuego que venía de Alvarellos hacia arriba. Nos quedamos aquí encerrados, todos.
Entonces, pues nada, la gente, la mayoría, subimos hacia la zona de la iglesia porque es así como un poco más abierto, pero estando ahí, esa barriada toda que está junto a la iglesia, ardieron todas las casas. Entonces ya de ahí nos tuvimos que mover hacia arriba y como pudimos, pues apagamos fuegos porque llegaron a la puerta de las casas. Días después, el incendio de Oimbra entra en el Pinar de Laza, transformándose en un volcán. No había defensa posible. En ese momento ya había arrasado 11.000 hectáreas. La voracidad de las llamas iba en aumento y seguían avanzando. En 24 horas arden más de 2.000 hectáreas. La cantidad de terreno afectado es tan grande que los efectivos priorizan salvar poblaciones. Concello de Cualedro, 3 días sin dormir. Lucenza ven cómo el fuego quema 3 viviendas, alguna con animales dentro. Después de haber arrasado montes y fincas, las llamas entraban al centro del pueblo. Una pelea perdida de antemano, llamas que superan los 10 metros de altura y tan solo unas mangueras. La impotencia se mezcla con la rabia, se sienten olvidados, llevaban 24 horas sin luz. El fuego de Oimbra acabaría afectando a los concellos de Monterrey, Cualedro, Verín, Laza, Trasmiras, Castelo-Doval y Baltar. Quedó extinguido el 31 de agosto. En total, 23.736 hectáreas calcinadas tras casi 20 días ardiendo. Y el año que viene volverá a pasar lo mismo, ¿eh? Aquí nadie hace nada.
Hoxe Iago segue dando pasos adiante, pelexando igual que pelexa o seu monte por recuperarse, por deixar atrás aquel terrible 12 de agosto.